Non se poden enterrar e as ansias de liberdade dunha nación non se poden anular por decreto lei nin agochar en ningún caixón de ningunha caste de Tribunal Constitucional. Hoxe o BNG, diante desta estatua que homenaxea a Rosalía, e que é o mesmo que dicir que homenaxea a vontade de existir Galiza, queremos lembrar que a vontade de autogoverno desta nación non é un capricho do nacionalismo galego, senón que responde a un sentir colectivo madurado ao longo do tempo e a necesidade de que Galiza se dote dos instrumentos de autogoverno propios dunha nación que simplemente defende o seu inalienável dereito a decidir o seu futuro en liberdade. O plebiscito de 1936 saldaríase con case un millón de votos e pouco máis de 6.000 votos en contra. Sen dúbida, un dos episodios máis importantes da historia contemporánea de Galiza e unha mostra do que pode conseguir un nacionalismo galego unido, ilusionado e con capacidade de ilusionar a unha nación que non se resignou, que non se resigna e que non se resignará nunca a ser unha provincia española. A nosa forza, a nosa potencialidade é moito maior da que nós mesmos sospeitamos. En 1936 foi posible e a pesar das dificultades evidentes, con voltade, con altura de miras, con xenerosidade, traballo honesto e perseverancia, todo é posible para o nacionalismo galego hoxe. E daquela e hoxe, por Galiza, todo esforzo sempre será pouco. Deixo-vos co portavoz nacional do BNG, Guillermo Abad. Bueno, pues buenos días a todos y a todas, y en primer lugar darvos las gracias por estar aquí en este acto, no que os nacionalistas galegos e galegas celebramos o 75 aniversario do primeiro Estatuto de Autonomía de Galiza, un texto plebiscitado no 28 de xuño de 1936. O Estatuto de Autonomía do 36 constituíu naquela altura un logro colectivo do pobo galego, un logro que en moi boa parte hai que lle atribuir o traballo incansável, teórico e práctico da primeira organización de masas da que dispuxo o nacionalismo no noso país, o Partido Galeguista de Castelao e Bóveda. Ese día de hai 75 anos, o pobo galego expresaba a súa vontade inequívoca de autogoverno, mas expresaba tamén a súa decisión de rachar con séculos de opresivas políticas centralistas, de cortar amarras coa España da doma e castración. Esa vontade, tal como deixou escrito Castelao no libro cuarto de Sempre en Galiza, viña de moi lonxe e de moi adentro. Dende logo viña dende as primeiras manifestacións protonacionalistas do século XIX, dende os mártires de Carral ou dende a afirmación patriótica dunha Rosalía que nos legou aquel verso de Galiza non debes chamarte nunca española. Tan inequívoca era esa vontade das galegas e dos galegos que Castelao engade no mesmo libro da súa obra maior que ningún pobo do Estado español marcou con tanta claridade e tanta constancia os seus ancellos políticos. Os dados do plebiscito non deixan lugar a dúbidas. O 28 de xuño de 1936 votaron a favor do Estatuto de Autonomía de Galiza 993.351 galegas e galegos. En contra só fixeron 6.161. Unha vitoria esmagadora para un partido galeguista que era organizado por primeira vez na historia do país a sectores moi significativos da sociedade galega alrededor dun programa de afirmación dos dereitos de Galiza a se autogobernar como condición sine qua non para acceder ao progreso material e para sair da incuria e do abandono a que fora condenada durante séculos pola tiranía centralista. Partido Galeguista conseguiu que miles de galegos e galegas entendesen naquela altura que non era posible ningún proxecto de mellora das condicións de vida da maioría da poboación que non partise da asunción
por parte de Galiza dun poder político merecente de tal nome. Grazas á audacia das e dos nacionalistas, Galiza acadou o mesmo estatus institucional que Cataluña e Euskadi, as tres nacións do Estado que carecían e continúan a carecer dun aparato de Estado propio. Gracias a eles, na restauración da democracia no Estado español á morte do ditador, Galiza partiu en igualdade de condicións que Cataluña e Euskadi ahora deben cetar outra volta a vía do autogoberno. A vontade democrática de autogoberno de Galiza foi tronzada, como sabemos, mano militari polo fascismo español. Mas os ancellos políticos do noso povo, dos que falaba Castelao, non foron extirpados nen sequera por 40 anos de ditadura. E hoxe, como en 1936, o nacionalismo galego continúa a ser o motor do proxecto nacional de Galiza, un proxecto que ten unha enorme ambición e que non se pon máis límite que o da vontade das galegas e dos galegos. Se en 1936 o Partido Galeguista se enfrentou con a fouteza ao monstro do fascismo que se espallaba por toda a Europa, hoxe o Bloque Nacionalista Galego combate con enerxía contra o andacio do neoliberalismo que tenciona virar en papel mollado a democracia e que nega os dereitos dos povos, o seu benestar e o seu autogoverno. Frente á vaga do fascismo, Castelao e Bóveda ergueron a bandeira dunha Galicia libre, moderna, socialmente xusta e próspera. E frente á vaga do neoliberalismo e do neocentralismo, o Bloque Nacionalista Galego ergueuse a mesma bandeira. Amigas e amigos, hoxe máis que nunca, o nacionalismo galego é democracia, é autogoverno, é esquerda. A democracia é o poder do povo, mas non dun povo abstracto, senón dun povo concreto, cunha historia específica e unha realidade material determinada. No noso caso, o demos da palabra grega é o povo galego, a nación que constituímos as galegas e os galegos. A democracia na Galiza, para ser democracia, debe ser, por tanto, o poder do povo galego para decidir libremente o seu futuro. A cuestión básica da democracia, hoxe como na Segunda República, é sempre determinar quen é o titular da soberanía, quen debe exercer o poder. En plena globalización neoliberal, a que estamos a ver é como se ten prostituído, como se ten subvertido a palabra democracia. Hoxe, quen realmente exerce o poder non é o povo, senón a oligarquía financeira, o que eufemísticamente chaman mercados. Son institucións non eleitas por sufraxo universal, como os bancos, mas tamén órganos como o Banco Central Europeo ou o Fondo Monetario Internacional, os que dictan as políticas dos gobernos que sumisamente as seguen. A democracia vira así en plutocracia, no goberno das minorías privilexiadas, no dominio dos estados hexemónicos sobre a periferia. Constitúese así un mundo xerarquizado e desigual, con estados de primeira, de segunda e ata de terceira. Un mundo no que Galiza fica sen ningunha capacidade real para rexer os seus propios destinos. O proxecto do nacionalismo, hoxe con 1936, é, por tanto, devolver poder ao seu lexítimo dono, a quen debe ser titular. O proxecto do nacionalismo é, por tanto, devolver soberanía en Galiza ao povo galego. O nacionalismo é democracia, como decía, e é autogoverno. A dependencia política que sofre Galiza, o feito de que as decisións básicas que nos afectan todos os días se adopten en instancias cada vez máis lonxe de nós, é directamente responsable da crítica situación que atravesamos como país.
Unha Galiza políticamente dependente non ten máis futuro que continuar o seu debado cara a irrelevancia política, económica e demográfica. Teño caracterizado en máis dunha ocasión a situación que atravesa o noso país como unha situación de emerxencia nacional, e hoxe convén reafirmarse aquí nese diagnóstico. Os sectores produtivos baixo mínimos, a base agraria prácticamente inexistente, o sector lácteo a desfacerse, perdendo a condición de primeira potencia pesqueira de Europa, o sector naval paralizado e aturando aínda vetos sobre Astrano, registrando, por outro lado, cifras históricas de paro e continuando a perder peso demográfico. Temos un goberno galego que xoga un papel absolutamente nulo no Estado dende o punto de vista de defender os intereses da nosa nación. Nin pesa, nin influe nada. A desaparición da Caixa Galega é o último episodio da historia da decadencia deste país. É bochornoso ver o presidente Feijó aplaudir a bancarización da nova Caixa. A privatización da Caixa, pactada por Partido Popular e Partido Socialista, convirte en papel mollado o Estatuto de Autonomía de Galiza. Sobre a Caixa, Galiza tiña competencias exclusivas. Por certo, sobre o banco, Galiza non vai a ter ningún tipo de prerrogativas. Un gobernante digno tería que ter actuado para impedir semellante baleiramento do autogoberno de Galicia. O señor Núñez Feijóo non. Polo contrario, converteuse no principal propagandista dunha operación que nin sequera garante que o centro de decisión da Caixa bancarizada vaya a ficar na Galiza. E todo isto prodúcese nun contexto, nun marco determinado, o da pertenza de Galiza como nación sen Estado a unha Unión Europea que cada vez máis funciona como mascarón de proa do proxecto neoliberal do planeta. Nese contexto, nese marco, con políticas que se deciden en Bruselas a favor exclusivamente dos intereses do capital financeiro e con desprezo absoluto das necesidades dos sectores produtivos, neste caso galegos, faise máis urxente que nunca dispormos de espazos políticos de libre decisión. Máis urxente que nunca. O autogoverno é, por tanto, a chave, non só para defender os rasgos que nos caracterizan como nación, unha lingua, unha cultura, un territorio, etc., mas tamén a nosa propia base material, a economía nacional galega, sen defender a cal é imposible procurar benestar ao noso povo. Amigas e amigos, decimos que nacionalismo é democracia, autogoverno tamén é esquerda. O BNG é esquerda porque a esquerda real é aquela que defende os intereses da maioría social, dos asalariados e asalariadas, dos autónomos, dos parados e paradas, dos estudantes, as pequenas e medianas empresas, etc. A esquerda real é aquela que se nega a aceptar as ordes dos amos das finanzas, é aquela que só recoñece como soberano o povo, no noso caso, o povo galego. Castelao cargaba contra o que él definía como capitalismo semifeudal español. Hoxe, os novos señores feudais son os banqueiros e os donos das grandes transnacionais. Eles son os que pretenden que os cidadáns renunciemos á nosa condición como tais e viremos de novo en vasalos. A esquerda, polo tanto, é a que se rebela contra ese retorno ao feudalismo, é a que defende a existencia de povos distintos, de nacións con dereito de seu como Galiza. O Bloque Nacionalista Galego, como sabedes, oponse a todas as medidas antisociais que se están a adoptar polos gobernos. Esta mesma semana volvemos a expresar a nosa oposición no Congreso dos Diputados, unha oposición contra unha nova agresión aos dereitos dos traballadores e das traballadoras, a chamada contrarreforma da negociación colectiva. Estamos ante unha crise orixinada polo neoliberalismo, mas o paradoxo é que o neoliberalismo está máis forte que nunca e ademais está ao mando das operacións.
dirixe el a saída da crise. Lógicamente, está incapacitado para resolvela porque foi quen a criou. En realidade, o neoliberalismo non está preocupado pola crise, máis ben a utiliza como coartada para desequilibrar aínda máis a relación entre capital e traballo en favor de aquel. Na Unión Europea, o neoliberalismo goberna a través de dous instrumentos que en política económica son intercambiáveis, os partidos chamados conservadores ou os partidos chamados socialdemócratas. Frente á crise, realizan a mesma política. Abonda co comparar o que fai o Partido Popular dende a Xunta co que fai o PSOE dende o goberno do Estado. O que fan uns e outros é socavar as bases do Estado do benestar, reducir os dereitos de traballadoras e traballadores. O neoliberalismo en Europa preséntasenos como global, mas ten unha clara matriz estatal. Básicamente está hexemonizado por Alemania e nun segundo termo por Francia. A UE, a Unión Europea, está ao seu servicio, non ao servicio do interese xeral e moito menos o servizo dos intereses de Galiza. En este contexto, o Bloque Nacionalista Galego ten claro o carácter profundamente antisocial do chamado Pacto do Euro e das políticas que se promoven dende Bruselas en beneficio exclusivamente dos intereses do gran capital financiero alemán e francés. Amigas e amigos, 75 anos atrás, o mundo tamén atravesaba un período verdadeiramente convulso. Logo da Grande Depresión de 1929, o ascenso do fascismo en Europa puña en risco calquera perspectiva de avance democrático e de progreso social para maiorías e para os povos. Nese momento dramático da nosa historia, a sociedade galega reuniu as suficientes enerxías para dar o mellor de si mesma e enfrentar con valentía os enormes desafíos que tiña frente a dela. Contou para iso cun instrumento dunha extraordinaria valía, o Partido Galeguista. 75 anos despois, volvemos a estar nunha encrucillada histórica. O capitalismo na súa versión globalizada atravesa tamén unha crise sistémica. Hoxe quero decir aquí, con toda modestia, pero tamén con toda firmeza, que a sociedade galega tamén dispón nesta altura dunha ferramenta útil como no pasado foi o Partido Galeguista. Esa ferramenta chámase Bloque Nacionalista Galego. Non hai outra opción. A aposta por calquera das opcións do bipartidismo estatal lévanos a un beco sen saída. Lévanos a eternizarnos no fulgón de cola do Estado. Levamos décadas a xogar a carta das forzas políticas que teñen o seu centro de decisión en Madrid. Décadas perdidas para Galiza, mentras Cataluña e Euskadi xogan claramente nas ligas das nacións, Galiza corre hoxe o risco de ficar mesmo por debaixo de outras rexións do Estado español. A saída da crise pasa a xuicio do Bloque Nacionalista Galego por dúas accións combinadas: rachar coas políticas neoliberais e facelo dende un poder político galego reforzado. Dito de outro xeito, precisamos deixar atrás o actual marco político e irnos cara un novo Estatuto de Nación para Galicia. Facemos esta aposta decidida sabendo que enfrente temos unha máquina de negar Galiza, de atacar os nosos sinais de identidade, unha máquina chamada Partido Popular. Mas tamén o facemos dende a confianza de que miles de galegas e de galegos compartillan connosco a convicción de que Galiza ten todo por gañar se avanza con decisión cara a un país máis dono de sí. Amigas e amigos, o nacionalismo aboga sen ambigüidades por transformar o marco político e por dotar de máis poder as institucións galegas. Esa é a chave para conquistarnos o futuro. É o que nos corresponde por sermos nación. Ese é o noso dereito. Como decía Castelao nun debate habido nas Cortes Republicanas no exilio, ese é un dereito gañado por Galiza. E xa que logo
e a nos obriga non perder ese dereito. Nada máis, moitas grazas, viva Galiza. Os astros, o fin dos verdes campos.